Bueno, nada, boa tarde. Gracias, María José, por volver a ter a delicadeza de vir a presentar o teu novo libro á Fundación Paco Lareo. Espero que non sea o último, que haxa ainda moitos máis. E nada, pois estamos en familia, o libro é moi bonito, é o lino, a verdad, non o acabei aínda, pero ten bastantes entresijos, ou sea que podes ler... María José aí, non sei como fixo, pero fixo como un novelo variante para atrás, para o medio. Aí nos das moitas voltas para encontrar as novelas. Sí. É unha novela que non é lineal, é máis ben circular, pero de todas maneiras o que lín polo menos gustoume. É a historia dunha vida, creo. Bueno, pois nada, moitas gracias e gracias a todas e a todos por estar aquí. Vale, bueno, como presentadora empezo eu. Boas tardes a todas e a todos. Antes de comenzar, imos poñer dous vídeos. Un é este que temos aquí, e outro é o que vou poñer primeiro, que é a presentación que fixo a editorial de Creer Editorial, que ven a ser o que lle chaman book trailer, que é un pouco o anuncio previo a cando se saca o libro. E despois vemos isto que é unha entrevista que se fixo tamén baseada nas preguntas da editorial. Vou primeiro que a primeira, porque é o que procede. Xa un pouco máis contido. Queres ver como tomo café sin café? Café máis antigo de Corleone. Cuatro caminos, verdad? Es de cuatro caminos. Hola, estamos en el café de la comunidad. Aquí se respira arte por los cuatro costados. Es un lugar donde se reúnen intelectuales y artistas de la ciudad. Gracias, Ángel, por permitirnos grabar aquí. Y gracias, Alfonso, por tu ayuda. Su libro documental se basa en un empleado que se trata de una tontería de la Colombia llamado Federico Almeida, que pretende en un momento dado ser un escritor de éxito. Por casualidad se encuentra con una mujer en las calles de la ciudad y la toma como una musa. Bueno, me gustaría matizar que son varios los personajes principales. Diría que porque Sofía es el impulsivo de la historia. Sofía está basada en una persona que vive en las calles de esta ciudad y aunque está basada en una persona real, es siempre inspiración porque la historia, su vida, es toda ficción. Bien, yo me defino como una poeta neoromantista que escribe novelas. Pero es cierto que esta novela en concreto, Describiendo a Sofía, yo con mucha soltura y casi me considero una novelista de verdad. Mi personaje, Sofía, el personaje en el que se basa la Sofía está inspirado en una mujer pueblo de aquí de La Coruña. Y por otro lado, yo llevo 20 años viviendo en esta ciudad. No cambiaba todo el lugar para desarrollar. Desde luego me gustaría matizar que
Pues a mí siempre me ha preocupado la desmotivación laboral, desde siempre, ¿no? Incluso he escrito alguna carta al director hace unos años que trataba sobre el tema. Y por otro lado, en Coruña está cerca de un barrio de la ciudad que se llama Monte Alto, que sabéis que hablan de algunos otros, pero principalmente Monte Alto. No está tratada como una simple nota pintoresca, al contrario, tiene gran importancia el desarrollo de la trama. Está claro que todos los escritores nos nutrimos en gran parte de nuestro bagaje cultural, trabajo personal y cultural, pero se puede decir que gran parte de la obra es ficción e incluso nos encontramos realismo mágico. Los saltos en el tiempo son debidos a la alternancia entre la novela principal y la novela que él crea en mismo. A mí siempre me han gustado las novelas y películas que nos dedican a una historia de vida. El estilo de esta novela de otras lugares es mentalidad. He dicho al momento que se puede decir una literatura, pero yo también diría que se puede encuadrar perfectamente dentro de la novela psicológica, porque se trata de diversos trastornos, obsesiones, principales que materializan en varios personajes, y creo que esa sería quizás una lectura más profunda de la obra. Margarita, mi hermana, siempre se caracteriza por realizar un trabajo de gran calidad. En este caso, con acierto, al ilustrar una fotografía, porque yo lo que pretendo es mostrar cómo se recrea una vida, o sea, cómo se reescribe la vida, cómo se unen sus partes dispersas. Yo pretendo, como en mis otras 7 obras publicadas, desde lugar entretener y también provocar una reflexión en aquellos que rodean. En este caso concreto de la filosofía, me gustaría que estas obsesiones reiteradas y que rayen en lo analizo, pues que sirvieran para que nosotros nos pudiésemos a nuestro ombligo, que sirviese para darnos cuenta de lo que tenemos en nuestras vidas. Había un pouco de ruido de fondo que estaba nunha cafetería. Claro, ainda que non había ningún cliente, estaba o dono ali. Bueno, estes dous vídeos están colgados no canal de YouTube da editorial. Cando rematemos toda a presentación, vimos poñer outros que xa están no canal de María José, que recomendo vos tervos, suscribirvos, que non cobran nada, e que ten cosas moi interesantes. En YouTube. En YouTube. Ben, estivemos aquí neste mesmo sitio, na Fundación Paco Lareo a Solaina, e moitas gracias a Carmen e a Fundación por nos volver a coller, o 5 de febreiro de 2022, un poquinho máis de un ano, presentando a primeira novela de María José, La extraña desaparición de Carolina Santomé. Daquela xa dicía ela que estaba escribindo unha nova novela, e aquí a temos, esta. Así en plan esquemático, para non aburrirmos, a obra de María José, a obra publicada de María José, vai de dúas en dúas, é dicir, temos dúas que son de microliteratura, así nun senso máis amplo, dúas que son poemarios completos, dúas que son contos, nos que participei eu cos dibuixos, e hai que añadirle agora dúas novelas. Esperemos que este ritmo de dúas se rompa e a unha pase a 3. Especialmente as novelas que parece que gustan moito. Xa vedes, toca todos os xéneros. Sin máis dilación, digolle María José, eu creo que tes algo que queres contar antes de empezar co libro en sí, non? Pois sí, pero antes, como tamén sou agradecida como a miña irmán, quero agradecer a Carmen, sempre unha fónica, non sei por qué, xa emoción. Por suposto, a Fundación,
a Margarita, que xa non sei cantas leva presentándome, xa está feito unha experta. A Manolo, que é o noso cámaraman, soy de un divertido, que aparte de eso, traemos aquí para lá, que é o fundamental, que é a xente que non temos coche, non sabes o que agradecemos eso. E, por suposto, a Maricarmen que anda por aí, que está, que tamén hoxe está axudando tamén o que poida e sempre axuda. A miña familia, para min, aunque se solo por ver, as miñas fillas que están aquí, quero dicir que non podo queixarme da familia que teño, para nada. Pero sí, o que quería comentarle de que deixou aquí que era en Margarita é que eu estive aquí, era tamén comigo, no roteiro que fixemos o 4 de maio, que foi un roteiro que para min, aparte de ser unha sorpresa descomunal, que se me ofrecera facer iso, foi maravilloso, inesquecible. E ademais, aquí teño a dúas que eu pensaba que María ao final non iba a poder vir, que estou feliz que este aquí, porque así podo te agradecer a ti, ao equipo no que estás, que fixestes posible María Barcala e Carmen Lareu, que estivestes traballando moito arreo para que eso fose ben, para que saíse como saíu, que creo que saíu moi ben. De todos os xeitos, os que non vistedes o vídeo, fixen un vídeo na miña canle, no que, grazas aos pequenos vídeos que foi gravando en Margarita, que tivo detalle de ir gravando anaquiños do roteiro, conforme hai un vídeo que sempre que irades ver está aí, e que sirve para lembrarnos un pouco dunha experiencia tan bonita, con unhas rapazas e un rapaz educadísimos, participativos, non teño palabras, é que non podo falar mal de nada, porque foi todo, eu sentíme moi ben, a verdade, eu estábamos un grupo que o pasamos ben, non? Unha experiencia memorable, vamos, e moitas gracias por eso. E eu podo dicir que a mí me encantou a experiencia, e a participación das rapazas e os rapazes foi estupenda. A pena é que unha cousa non máis grabou, porque pensei que estaba grabando, pero o meu móvil dicía hasta aquí, e cortábame a grabación, de repente dábame conta e digo, xa non gravei cousas. Pero ainda así gravei moitísimo. Pero os vídeos tamén, porque os vídeos... Pero moi ben, a experiencia foi estupenda, podo dicir. No vídeo xa vimos unha pequena sinopse de que vai a novela, pero que nos podes contar ti, así, en presente, da estrutura ou do xénero de escribindo, Sofía? Escribindo, Sofía. A estrutura está dividida en 3 partes. Como eu sou unha persoa, como dixen antes, microrelatista, que me gusta o breve, os títulos de cada unha das 3 partes son solamente unha palabra. Na primeira Federico, despois Sofía e despois Obsesión. As primeiras, está claro que se centran na aparición dos personaxes en cuestión, que Federico é o aprendiz de escritor, que na segunda parte xa aparece Sofía, e Sofía é esa descoñecida que chama así, que non sabe como se chama, que ven as ruas da Coruña. E o último apartado, porque se chama Obsesión, porque xa se están perfilando nas outras partes, pero a partir do capítulo 20, máis ou menos, por aí xa empeza a obsesión máis potente que a de Federico por Sofía, unha obsesión, un amor platónico que é destructivo para ele, non é positivo. E outras manías, outras obsesións pequenas ou celos de un personaxe, cousas que son o que chamamos desarranxos emocionais. Que todos, dunha maneira ou outra, se vos fixades, se mirades con detemento a novela, teñen todos algunha cousa que os desestabiliza, non? E despois, que me preguntabas tamén do xénero. Pois o xénero, eu sempre, xa vedes, vou picando moitas cousas. Entón, claro, eu poñer un xénero concreto a algo, justamente, iso que estou traballando na biblioteca, que na biblioteca temos todo como moi colocado, esta é a novela de misterio, esta é a novela histórica, pero en cambio as minhas novelas son un pouco unha mistura, non? Porque, por un lado, esta en concreto, podese dicir que, desde logo, hai metaliteratura, ou seja, que hai unha novela dentro de outra novela, eso está claro. Despois, como se foi expandindo ao longo das páxinas, convirteuse nunha novela psicolóxica ou de personaxes. Eu penso que despois xa foi derivando máis hacia aí.
E despois, por outro lado, temos bastante humor, hai bastante humor na novela, hai humor, e mesmo hai un misterio por resolver, que se resolve ao final. O sea, é unha mistura, non, de distintos xéneros, non, poderíamos decir, nese sentido. Xa vimos algo na entrevista, pero canto hai de realidade e de ficción en Reescribindo o Sofía? Bueno, xa na entrevista xa decía que a mecha que encendeu a chama foi esa muller que vexo que vemos moitos na Coruña, nunha zona determinada da cidade, que é indixente e que é moi particular, é moi especial. É unha muller que pide unha historia. Eu sempre digo mesmo, nas presentacións que fixen xa, que o fixera calquera escritor, prefiro, esa muller non se podía quedar sin unha historia, porque é certo que despois prácticamente todo é inventado, o sea, eu non sei a vida desa muller, non cheguei a falar nunca con ela, máis que a mellor que me pasaba ao lado, que non pedía con regularidade, non sei de que vive exactamente, pero unha persoa que non está pedindo a xente que pasa. A mellor, a mí dixeme un día, con moitísima educación, se podía dar algo, por favor, o sea, pero con unha educación exquisita. Entón, eso fíxome pensar, aparte que ela é moi guapa, ten unha beleza natural importante, non? Entón, eso parece que dá pé xa, porque se é unha persoa moi educada nun mundo que, por desgraza, non é un mundo fácil, ni moito menos, pois motivoume a min. Pero, eso sí, logo as rúas da cidade da Coruña que aparecen son reais, as de Oviedo, que tamén están dentro da historia que imagina Federico, son reais. Pero despois hai localizacións que non son, por exemplo, na rúa San Andrés, que é real, pois eu poño que está aí ubicada a zapatería na que traballa Federico, pero esa zapatería non existe. Situei eu aí, fixen unhas características de la determinada, pero inventeina. Quer dizer que hai unha mistura. De todos os xeitos, sinceramente, eu penso que saber que é o que hai de real e que é o que non hai de real, o sea, de real, pouco ten que importar a hora de disfrutar da lectura dunha novela. Eu penso que é secundario. É curioso, non? Porque todos nos pica curiosidade. Eso é a verdade. Eso te iba a decir, que como hablas tantos datos reales, que todos conocemos San Andrés, o nombre do teu instituto, que chega a plantearme, e esta zapatería existirá en San Andrés? Sí. Pero despois a hora de ler a novela, xa sabes que hai muitos autores que non hai nada en absoluto de real nas novelas que escriben, non? Pero, bueno, quero dicir que sí, é curioso, non sempre me pregunté eso, pero porque é usual. A ese club de lectura, a esos chicos que non son reales, non? Decías. Porque nombras a moitos personajes. Esos son todos inventados. O da novela. Os da novela, sí. Eu imaginaba, sí. No que te refires ao taller de escritura. Eu estive en nun, pero non ten, por suposto, nada que ver coa realidade, porque igual despois denunciame ou algo así. Non, son persoas que non se parecen a ningún real, nada. Pero é certo que eu tive esa inspiración tamén nesa parte que te refires do Obradoiro, esta que foi durante unha temporada. Hai cousas que, é que, como dicía no vídeo, a tua bagaxe cultural persoal, eso influye en todos os novelistas, todos os escritores, porque de onde te nutres primeiro? Do teu entorno, das tuas cousas, non? E despois, se tes imaginación como teño eu, pois xa te botas a voar e xa... Aquí hai que engadello de calquera, pero con que realidade en canto aos personaxes, claro. Sí. Temos unha personaxe principal aí que é Federico Almeida. Ti como ves? Velo como un posible escritor de éxito? Ten posibilidades? Bueno, Federico Almeida... É o máis. Federico Almeida non lle vexo moita maneira porque non é traballador. Recórdame a min o Federico Almeida, que teño moito por escribir. Morrerei con moito por escribir. Empeza, por si acaso. Pois sí, máis se vai. Federico Almeida pensa que con ter simplemente ese instinto de escritor, esa
esa inspiración e tal que xa chega, e non chega, porque tens que traballar, tens que ter empeño, esforzo, poñer esforzo no que faz, porque non se pode pensar que o meu objetivo vive nos mundos de Yupi, porque pensa que, nada, con imaginar unha novela que xa está. E logo non solamente que ir a ser escritor, é que quere ser o máis famoso do mundo inteiro, non te creas. É un personaxe moi paródico, que aí puxen bastante de humor nesa parte, porque, ainda que nos parece mentira, eu coñeci xente así, eu coñeci persoas así no mundo este literario, verdad? Sí. Pero sería aquí a pantalla. Sí, sería a pantalla. Se marchou. Sí, está. E o... Desencambio, non? Nada, xa che digo, pero unha cousa que non comparto as técnicas ou a falta de técnicas de Federico para escribir, pero o que si comparto, por suposto, é que o imaginativo, eu tamén o son, o mundo da imaginación me parece fundamental para poder ir enlazando cousas que no mellor non teñen sentido, pero vais buscando ti, por aquí, por ali. É difícil, é o camiño, non, María José? É moito traballo, porque... É tan difícil. Mira, o que sempre dicen que os principios e os finais son os máis difíciles, é certo, non, dunha novela. Como empezas unha novela? Como a rematas? Pero despois, cando estás a metade da novela, cando xa estás cos teus personaxes que están, como quen di, interactuando e xa viven, xa teñen a vida propia, pois entón despois é máis fácil ir para un lado para outro, porque como teñen a súa vida propia, pois claro, sabes que ao mellor gustalle máis facer isto que aquilo, non? Ou elixe facer isto ou aquilo, non? E xa estás máis solto, e logo despois chega un momento do final, que hai final sorpresivo, como hai tamén no outro, e claro, aí xa é un realismo máxico. Que ti non chegases aí. Non, xa chegarás. Pois María José, a mí o libro enganchoume na primeira página. Encontrei nunha carcajada, que non podía parar. Aquelas dúas bellas que van pasando e outra con fresco. Bueno, os que tivemos tendas, Claro, sí. sabemos moi ben de que vai isto. Pero xa te digo, encontrei-me con unha carcajada espontánea e xa enganchei, bueno. Ben, aparte de Federico, aquí hai personaxes moi importantes femininos, que nos pode falar deles? Bueno, pues a mí, vos sabedes que teño solamente 2 novelas publicadas. Son poucas, pero son suficientes para ver que tipo de personaxe femenino me gusta a mí, ou cal é o meu preferido. Tanto Carolina Santomé como Sofía ou como Ana, que é a muller de Federico, son mulleres que teñen arranque, que teñen iniciativa. Podense equivocar, pero non teñen medo a errar, o sea, non as limita, é eso. Ainda que despois son personaxes tamén, por mesmo tempo, moi sensibles, non? O sea, a mí o que me gustan son os personaxes complexos que teñen moitas facetas diferentes, moitas aristas, que teñen unha parte boa e outra parte negativa, pero que se complementan, como quen di. Si me gusta mostrar persoas que non son meros instrumentos dunha trama, senón que teñen como a súa vida, a súa maneira de interrelacionarse, pero a veces de unha maneira sorpresiva, porque claro, son como persoas que ti coñeces na rúa e que te parece que son dunha maneira e logo resulta que teñen esas particularidades que non coñecías, e dicir, carai, sorpresa, de sorpresa en sorpresa, vamos ver. Por eso, bueno, así que se non teñen que marchar pronto a escribir. Aquí máis grande tempo, creo. No, que va. Danos tempo todo. Cales son as razóns que te levaron a escribir, reescribindo, Sofía? Bueno, decía que na entrevista, eu cada libro que escribo, que me publican, que consigo publicar, que non é fácil publicar, sempre vou buscando o mesmo, non? Decía na entrevista, que entreter en primer lugar e despois provocar alguna reflexión. No caso de escribendo a Sofía, que reflexións? Pois, temas que poño por riba da mesa, a desmotivación laboral, que xa desde o primeiro momento Federico é un desencantado co seu traballo,
Despois, o dos escritores que non son escritores ou que pretenden serlo sin simplemente traballalo. E, por suposto, non menos importante, esas obsesións que fan que a nosa vida, as nosas vidas se desestabilicen e que perdamos a paz e a armonía, simplemente. María José e o acoso. O acoso tamén aparece, sí. Tamén reflejado. Sí, é que se te fixes, non me gustaba moito enumerar todas as posibilidades de interpretación, porque penso que cada un tedes a vosa, cada un facedes fincapé nunha cousa concreta. Para mí, a incomunicación. Si teño que decir a idea principal, para mí, a incomunicación. O que pasou na parella Federico-Ana. Como acabou a historia por absoluta incomunicación que levou ao desencadenamento de celos, ¿no? Sí. E que acabou en tragedia. Bueno, non sei se todo o mundo non a leu, pero No, vamos. Non digas nada, estamos grabando. No, pero claro, que si se Fernanda fala... non sabe como acaba. Pero hai que facer os deberes. Claro. Hai que comentar, hai que lerlo, tengo que Sí, comentar. pero sé que as veces hai que sacar No, cosas yo sé, pero bueno, pues Con sí, esto non sí. tens idea del final. Para mí, ao final, No, no. foi... O sea, para mí a historia é... O final non lo adivinas, Non. Non lo intentei tampouco. O tema da incomunicación, a mí me pareceume, vamos, por suposto, o acoso, a frustración laboral, os sueños imposibles de triunfo, pero para mí foi a incomunicación. Pareceume tremenda e as consecuencias. Calquer novela, calquer obra dá posibilidades para interpretarse de moitos xeitos. Además, que é un autor boísimo. Como isto, escribimos unha vida, escribimos varias vidas que están escribindo aí nesa novela. Entón, claro, atopaste con cosas que, a mellor, se és unha persoa, por exemplo, preocupada polo acoso, vas ver ese tema xa como predominante. Ou en comunicación, destino, Que vino ao final, non digo. Pero está moi ben reflexionar ao final, o que digo eu, o que pretendo é provocar, o sea, entreter, por suposto que sea unha lectura entretida, non forzada, e despois que provoque reflexións como poden ser as vosas, que calquer usuario, bueno, estou pensando usuario na biblioteca, calquer lector ten a súa interpretación propia, todas son válidas e todas son interesantes. Se van complementando. Creo que hai unha persoa en concreto que merecía un estudio especial, que é a veciña de Federico, pero non imos falar dela. As veciñas, É que unha particular. Tocaches varios xéneros literarios e con cal te identificas mellor de todos os que tocaches? A ver, eu estou moi contenta de todo o que fomos sacando, ainda que, claro, todo, se o vexo a día de hoxe, igual cambiaría cousas, porque estamos sempre no mesmo. As cousas non están perfectas nunca, o sea, facemos unha versión de algo, parece que nos satisface máis ou menos, pero despois pasa o tempo e xa nos parece que non está tan ben, non? Pero, bueno, sendo menos autocrítica, que eu sou moi autocrítica, pois estou moi contenta con todas as miñas facetas, por suposto, pero cando eu me definí aí na entrevista como poeta, microrelatista, que escribe novelas, estou poñendo en primeiro lugar poeta, porque así é como me sinto eu, máis poeta. Pero non solamente porque eu faga poemas, porque escriba poemas ou porque me deleito máis, é que a mí me sabe o cable que mando sempre a tiña torturada mandando os enlaces con YouTube. Le gustame moito ler poesía de outros autores, en miña, de quen sexa, a miña cara de YouTube está aberta para calquer cousa artística que se queira facer, que eu poida dentro dos meus medios modestos que teño, eu encantada de transmitir aos demais. Non é un alcalde de moito éxito, a verdade que non, pero, bueno, eu gozo moito de facer estas cousas. A miña poesía está, vamos, eu levo xa varios anos participando nun concurso de micropoesía a nivel nacional, porque, bueno, facer poemas de 3 versos a ratiños, podes facer un, pero, bueno, cando xa te planteas facer un poema máis longo, xa tens que dedicar máis tempo e tal, pero, bueno, a mí gustame moito definirme como poeta. Para mí é unha poeta excelente. No, pero digo sinceramente, como novelista genial, pero como poeta Ten poesía, ten unha poesía preciosa. a mí costame.
A ver, en pequenas dosis, en pequenas dosis. Non podes ler non é la taco da novela. non podes ler un libro inteiro sin nada de poesía, porque non há... É como entrar a ver, pois eso, o Museo do Louvre e verlo todo xunto, ou Prado. E non te acordas que biches. Bueno, te acordas que biches a Gioconda, pero non ves. Que proxectos veñen agora? Falando de poesía, temos un proxecto que aquí Carmen e a Fundación me volve a convidar, que eu estou feliz, para o día 8 de xullo, que estar aquí lendo con outros compañeros e compañeras da poesía a un poemiña. O sea que estou moi orgullosa de ter este placer de estar aquí. E nada, é un proxecto que teño máis inmediato. Despois, eu que non penso facer é deixar de escribir, pero o tema de publicarse é outro tema xa diferente, xa é outra cosa, porque, bueno, moi complicado, moi complicado. De todas formas, eu seguirei aí, non sei que se será algo, se novelas, se poemarios ou que sexa, pero eu penso que un verdadeiro escritor ou escritora ten que estar sempre escribindo, non co objetivo de publicar todo o que saca, todo o que escribe, non? Simplemente por o placer de escribir, non? Eso espero que non perderlo. María José, canto tempo lle dedicas cando escribes unha novela? A que horas te gusta escribir? De noite, de día, pola tarde? Pois escribo máis pola mañá, porque verás, o meu horario é de tarde no traballo, pero a tarde, as 2 e 10, teño que marchar para o traballo. Pero eu madrugo moitísimo, pero non me desperto así con sono, eu desperto ben, para poñerme a traballar. Entón, claro, eu a 6, 7 da mañá me poño a... É certo que hai días, como non teño unha disciplina, non? Hai días que non me apetece escribir nada, non se me ocorre nada, eu sou de estar dentro do ordenador, sin ocorresime nada, eu levanto-me e voume, para que vou estar ali pasmando, non? Non eres desas que di que a inspiración se ten que pillar traballando. Non eres desas. Non, eu teño que ter a motivación, pero é certo que unha vez que, por exemplo, o tema das novelas, é que eran esas que me levaban a min, non podía deixalas un día, porque perdí o fío tamén, non? O sea, que de 7 a 10, 11, moitas horas, non? Esta novela, esta foi moi rápida, moi fluida, como decía, 8 meses estive o manuscrito base, que despois mandei a editorial entusiasmouse co proxecto e apoioume. Pero despois desa base, dese manuscrito base, viñeron as correccións dos lectores beta, entre as Margarita e outros autores. Despois ainda fixen correccións á parte da editorial, o sea, ten pouco parecido co resultado final. Hai unha base, por suposto, partimos dai, xa correxir, non son como Federico, O que si é apreciable é o esforzo da editorial que se quixera publicar a segunda, porque é moi difícil conseguir publicar unha. É a mesma editorial. Si, as novelas, si. Por exemplo, dos contos, o primeiro foi unha autopublicación que fixemos nós, porque non é nada fácil conseguir que te publiquen nada, ninguna cousa, tens que ter un nome xa feito de antes para que te publiquen. A mí, para publicar en galego, aparte dos contos que estaban en galego, para publicarme un poemario en galego, Barbechuela Seca, tiven que acudir a unha editorial valenciana e poñelo bilingüe, porque senón eles non o publicaban solamente. Pero é que é moi difícil, eu non consigo facilmente, xa publicar normalmente xa é difícil, pero en galego para mí moi complicado. Eu non podo pensar en facer unha novela en galego, porque, desde logo, esta estive a sorte con Letra R, que apostou por min, pero se fose en galego, era un editor asturiano, non iba a apostar por unha novela en galego. Entón, dame mágoa, porque me gustaría escribir máis en galego, non sei, equilibrar, porque a mí, tanto en castelán como en galego, son bilingüe, non quero abandonar ninguna das duas linguas, as duas linguas para mí teñen o mesmo valor. Pero a mí me gustaría unha novela en galego, por exemplo, sí que me gustaría. Adquirindo máis vocabulario, formándome máis no galego, porque todos temos moitas agoas, moitas cousas. Pero escribir en galego é especial. Sí, pero é unha cosa moi... Escribirse ben a lingua de teus abuelos, dos teus pais,
Pero non é exactamente o galego agora non é dos pais. Non, pois é a normativa. É a normativa. E podes escribir como queiras. Claro, pero a Porque é na normativa é administración. así. Non, porque é na administración. Sí. Pois María José pode escribir o galego. Pois María José, unha cousa que me gustou tamén do teu libro é que a mí me encantan os libros que falan de libros. E hai moitos. E aí é un libro que fala de libros. Os que lle levaba o amigo á zapatería, os que, sabe? E pois unha representación da... O que non che creo é que lendo Quijote, ao final, lle entra a pasión pola literatura. Pois a mí sí. A mí sí que me caera porque eu cando lín o Quijote gustoume empezar, pero logo non era capaz de soltalo hasta o final. Entón é unha desas cousas que se empezas, se aguantas as primeiras páxinas, ao final sí. É unha maravilla. Leíno 5 veces, porque a mí me resulta moi entretido, moi divertido. Se traspasas esa parede invisible que é a linguaxe do Renacimento, se eres capaz de mergulharte nesa época, ambientarte, eu ambientaba moito do punto de vista histórico, que era o que levaban a xente vestida, eu poñeme na época, disfrutei moitísimo. Os 5 veces ten premio, sí. Pero canto as lecturas de Federico que lle leva Andrés Lojo, o seu amigo, eu puxen unha selección, sobre todo para indicar que ele gustaba moito a novela do século XIX, e logo facer ese estilo, rebuscado na súa novela. É un pouco, sabes, así, anticuado, ten unha forma de expresión diferente ao resto da novela. Pretendía que se diferenciase ben un tipo de novela da outra, non? Eso é difícil, porque meterse nun mundo e logo saírse del. Pero para mí era un reto, como a mí pasa con Matímarca, que me gusta moito a novela dentro da novela. Entón, ese é o meu reto, va por aí. A novela dentro da novela é a cajita de libros. A mí parece complicadísimo, a novela dentro da novela. O sea, porque escriches tú a novela. Mentira, que sea a segunda novela, verdad? Que parece que escribes as tres. Se queres poñemos un dos vídeos para que se vexa que ven... Sí. Agora xa remataxes, máis ou menos, non? Sí. Pois agora imos poñer... Non, xa te entrevistamos, non? Para que podas estar todos os vídeos. Queres o Rafael Macondo, non sei xa? Si, ponos todos seguidos. Vamos a poñer os 4 vídeos que fixen para ordenar a novela. A ver, es un café Coruña. Decía atraído por el delicioso aroma del café. Pidió uno muy caliente, como era su costumbre, fuese cual fuese la estación del año. Cada vez que penetraba en ese santuario del arte, con la luz tenue sobre la pared, absolutamente cubierta de pinturas y con las clásicas mesas de mármol, rodeadas por sillas de madera oscura, sentía que aquella cafetería constituía un evidente homenaje a los antiguos cafés literarios. Por ello, dicho ambiente le embriagaba de placer. Las personas que lo frecuentaban eran principalmente artistas reconocidos e intelectuales de la ciudad. Unos bohemios, estos sí merecían calificarse de ese modo. Esa clase de personas que Federico anhelaba conocer más a fondo. Aspiraba, además, en su fuero interno, a ser un miembro destacado de entre ellos. Este. Toca Jesús. Toca Jesús, el marido. Mucho tiempo dedicó a observar los edificios modernistas localizados alrededor de la Plaza del Humo, aquellas cabezas dotadas de tamaña expresividad o los mosaicos coloristas le seguían causando intenso impacto y embeleso. También se aproximaba al paseo marítimo cada día, aunque le incomodaban algunas obras de mejora que tenían lugar allí. El mar bravío, el oleaje, sus sonidos le transmitieron una inconmensurable paz. Asimismo, los jardines de Méndez Núñez deleitaban su mirada por su elegancia
había leído Los Pazos de Ulloa, una pequeña obra maestra, situada en pleno jardín, le hacían evocar las charlas con Fran sobre literatura, llenándole de tristeza y enorme melancolía. Aún así, volvía a menudo a contemplarla y a hablar para sus adentros con esa figura imponente. Margarita, contanos ti da portada, dos cachos da portada. Margarita la que dentro, sí. Claro. Pero pasamos primeiro os vídeos. Vale. Faltan uns vídeos. Sempre hai que jugarles. Ay, mía. Era esta noche. Federico no tenía prisa por volver a casa. Decidió dar un largo paseo por las calles de la ciudad para meditar sobre su situación. Le gustaba observar los árboles dispersos y escasos, los escaparates, todos ruidosos de tiendas de su gremio, y si se encontraba con alguna mujer hermosa, contemplarla hasta que se perdiese en la lejanía. No se consideraba un mujeriego, pero sí un hombre que sabía apreciar la belleza. Sí, mamando de todo. É un editor diferente porque pon a súa mano incluso aí. E este último que eu ainda non o vi nunca, que é este de aquí, non? Ninguna, ni nada, é inédito, ¿eh? Este le estaba empezando a doler la cabeza y optó por tararear una canción que había sonado poco antes de cerrar la tienda en Radio Galega Música. No tenía ni idea de quién la cantaba ni su título. En esa emisora daban paso a la música sin introducir el nombre del cantante ni la canción, pero decía el estribillo: «Buen día para toda la gente». Para toda la gente. Pasé toda la noche en blanco. Tuve que levantarme e irme a escuchar a Sting en internet con los cascos para evitar ruidos a esas horas. Nadie puede acusarme de ser insolidario con el descanso de los demás. Mientras limpiaba la casa sin esmerarse demasiado, escuchando la banda sonora de la película American Graffiti, pues le apasionaba la música americana de los 50 y 60, Federico recordó su promesa de llamar a Andrés Lojo. A continuación cantaba con afectación: «Cuando el amor llega así de esta manera, uno no se da ni cuenta», apropiándose de estrofas de la canción que tanto había escuchado a su idolatrado Julio Iglesias. El amor llega así de esta manera, uno no se da ni cuenta. Disfrutaron como tiernas criaturas cantando una de sus melodías favoritas mientras recorrían aquellas calles emblemáticas, porque se sentían libres como un pájaro, tal y como rezaba el título, Free as a Bird. Prefería escuchar a Mariah Carey o a Michael Jackson, si bien su preferida era Whitney Houston. En su hogar de Oviedo había una buena colección discográfica de sus ídolos. Sus padres le compraban todos los que les pedía. Una canción y un grupo sonaban constantemente en su tocadiscos: Zombie, The Cranberries.
Eu aplaudo toda... Non sei, me preguntabades pola portada, a portada realmente a idea inicial saliu dele. O que pasa que eu son a que logo, traballando coa tablet e co programiña que teño aí, desmembrei, probei, hasta que encontramos unha que nos gustou as dúas e aí topamos o punto. En realidad a idea inicial foi unha. Unha bolsa de cuadros. A bolsa de cadros sí que houve quen confundiu con outra cousa. E me preguntaron, de onde vai o non sei que, non me acordo que era. Dixe, non, é unha bolsa das típicas de sempre, de levar aí un montón de cousas. Así imaginara eu. Sí, pois é iso. A ver, a idea era que se pudera recoñecer todo, pero que non se recoñecer ao mesmo tempo, non? Por que así trozos? Describindo a Sofía, como decía no vídeo, xuntar as pezas esparecidas, xuntar as pezas dispersas. Eu vi na miña mente algo desmembrado que coa escritura se xuntaban esas pezas e compoñían a persoa final, o resultado final. Realmente a foto é dela, é de María José a foto. O desmembramento é meu, pero realmente... Non a recortaches dunha revista que non, a foto sacou nada. É dicir, en realidad debería ser compartido. Finalmente, non? Para rematar, o poema que fago sempre un poema, esta vez non é paródico, sinto moito, xa vos fixen rico coa música, así que agora é un poema máis serio, que ten que ver, todos os poemas que leo nas presentacións, todas teñen que ver coa obra en cuestión. Este titúlase A Procura. O escritor non atopa palabras que envolvan de agarimo a súa Sofía. O ceo abrangue silencios e dúbidas. A terra, só a que ela pisa. Ninguén máis habita o paraíso. Extraños bicos en rostro. Desexos e celos alporizando sentires. A musa de beleza fuxiría, poida que fique nesta vila piloñesa, ou mesmo o carón da andaxe herculina. Mais que importa onde? Unha muller descoñecida, dona do amor, de sentimentos agochados, naufragando na gamela do home solitario que procura unha ilusión. Almas equidistantes, reescribindo a súa historia de pezas esparexidas, desa linguaxe que o vento se empeñou en esquecer. Bueno, se tedes alguma preguntiña máis, antes de nada recordo por si coñeces a alguén que queira o libro, pois iso, que hai en Follas Novas, que o hai se pide a través de calquera librería, e tamén na página web da editorial, que hai varias opcións. E como María José volvo día 8 de xullo por aquí, se alguén aparece con o libro, encantadísima. Lle encanta escribir, entón, aquí máis co bolígrafo.